No ano 1961, a editorial Galaxia creaba a colección Salnés de poesía en lingua galega. Agora, no 2025, e coincidindo co 75 aniversario da editorial, nace o libro As poetas da colección Salnés. Da introdución e a selección dos poemas encargouse a mestra Patricia Arias. Unha das ideas que nos pareceu atractivas foi as mulleres na editorial. Cales foron as primeiras mulleres en Galaxia e cales foron as primeiras autoras de posguerra. Caeu nas miñas mans así un pouco de rebote esta escolma e esta introducción, pero confeso que primeiro paseino moi ben e logo descubrí moitas cousas sobre elas que eu non sabía. As primeiras poetas de Galaxia. O libro recolle textos das consideradas primeiras mulleres poetas de Galaxia. Son Xoana Torres, María do Carmo Krukenberg, Pura Vázquez, María Manuela Couto Viana e Anne-Marie Morris. O primeiro que eu vou dicir é que hai dúas mulleres, unha portuguesa, María Manuela Couto Viana, e unha norteamericana, Anne-Marie Morris, que nos anos 60 están publicando en Galaxia. Galaxia é unha empresa dirixida e organizada por homes, pero por homes que teñen a sensibilidade de darlle voz ás mulleres. Este libro forma parte das propostas culturais impulsadas por Galaxia para celebrar os seus 75 anos de vida. Unha das actividades que consideramos cando programamos o ano era crear unha biblioteca 75 anos, coa intención non tanto de incidir no carácter resistente do proxecto Galaxia nos anos 50, sino tamén do seu carácter innovador, do seu carácter modernizador da cultura galega nun escenario realmente escuro como era os anos 50. As poetas da colección Salnés presentouse esta mañá no Gato Negro de Carril. O acto asistiu tamén a concelleira de Cultura de Vilagarcía. 75 anos da editorial Galaxia e ademais que non se entende a cultura galega, a cultura literaria galega sin Galaxia. É todo un símbolo moi importante para a cultura galega, así que estos 75 anos debemos celebrarlos todos os galegos e as galegas, porque, bueno, historia viva, non, da nosa comunidade. Por outro lado, tamén me parece moi acertado a elegir a Patricia.